sentimento. E agora, falando de sentimento, polo bandido tamén se conquista. E imos falar das sobremesas galegas. Aquí temos a tarta de Santiago, torta en galego, vale? E a torta de Santiago é probablemente a sobremesa máis coñecida de Galicia. Xa sabedes que as súas orixes están na Idade Media, pero xa hai por escrito, documentado, que desde o XVI, do século XVI, xa aparece documentada. É dicir, houve unha orixe, e esta é a da torta de Santiago. Xa sabedes que é maravillosa, que ten esta cruz de Santiago. Onde vas? E mira que é dura, pero non tanto, non tanto. Entón, ten esta mítica cruz de Santiago, que vedes en todas partes, que é símbolo da nosa gastronomía e do noso camiño de Santiago. Como sabedes, leva ovos. Bueno, din que alguén lle pon fariña para que sexa máis consistente, pero o seu é que non levara. Leva améndoa sobre todo, que é a mellor, vale? Ovos, azucre e reladura de limón. Hai xente que lle dá un toque de canela, que tamén lle queda moi simpático, vale? É bo para todo. E iso. Entón, isto sería a torta de Santiago, vale? Que mítica, que nos encanta a todos e que non hai discusión. É símbolo da nosa gastronomía. Pero que dicía o documento do século XVI? Que dicía? Do século XVI ainda non se escribiu. Que seca está, isto non se traga, decía. Isto está sequísimo, isto mollado non baixa. Espera, que aquí douche unhas rosquillas. Moito mellor. A moita honra, moita variedad. Chimpa ya a cabeza. E despois, mirade, aquí estamos facendo unha representación de algúns das sobremesas dos doces de Galicia, que non son todos, que dirán, e no Carballiño non temos as cañas. Claro que tedes as cañas, por suposto, Miguel Anxo Fernández, e aquí tamén a nosa amiga Lucía, que xa mencionou tamén. Hai moitos postres que aquí hai xente de Cambre dirán, tamén hai larpeiras. Claro que sí, pero aquí estamos falando dunha pequena escolma do que hai, non? Claro que non podemos. Por exemplo, a torta do Courel, vale? Que é de Lugo, que é de castañas, vale? As castañas, como sabemos, durante moitísimos anos, antes de que a Galicia chegaran á pataca, alimentábamos de castañas. E na Serra do Courel, pois, moito máis. Entón, é moi bonito que isto lembre que tivemos as castañas tan presentes. Lóxicamente, a castaña que leva esta sobremesa ten que ir cocida, vale? Ou moída en puré, que senón senta mal, non é tan digestiva, vale? Pero é maravilloso, vale? Despois temos a mítica bica de Tribes, porque non se fai só en Tribes. Agora todo o mundo fai este postre en honor a de Tribes. Bueno, a de Castro Caldelas tamén está deliciosa, teño Se o que dicir, digo, vos decimos corazón, pero Castro Caldelas a muerte, Pero estamos como Ourense. Sí, claro, Hay pero que que poñer son en de valor. Castro Caldelas que me pechen as portas do pueblo. Vale. A bica de Tribes é maravilla. Sabemos que os postres, as sobremesas, os doces fanse normalmente para o día dunha festa, para culminar, por exemplo, na provincia de Ourense, pois as matanzas e tal. E aproveitábase tamén o untiño, a grasa esa, pero bueno, sempre é mellor o mellor de vaca, vale? Sí, a manteiga de vaca, Sí. É discutible, pero sí, que está buísima. Esta cospriña que vedes aquí arriba é sempre esponsosa, dan característica a bica porque ten como esponsoso por aquí e por arriba leva como unha especie de costra, vale? Unha codia de azucre que carameliza no forno. Riquísima sempre. En todos os aeroportos vemos calquera destas sobremesas, sempre hai a moita honra, verdade? E despois están as rosquillas, David. Que se pode facer de moitas maneiras, xa dixo Ianxo, ten moita variedade a rosquilla. Pois mira, a rosquilla ten de bo que a súa orixe en Ponteareas, pero agora fanse en todas as provincias, incluso fora, para recordar as romerías, as festas, donde nos gusta degustar as rosquillas. A meirande parte delas levan ovo, vale? Algúns levan incluso unto, pero cada vez menos, xa se está sustituindo moito polas margarinas, e estas son as nosas sobremesas. Entón eu agora, en quente, di a escaleta que eu vou ir con isto, ca miña neutralidade, a pasealo por onde eles. Por fin. Que tal? Home, é que estar a falar de doces. Unha sobremesa e non poder coller absolutamente nada. Moitas grazas. Mira, eu vou coller bica de Castro Caldelas e da provincia de Ourense representativa tamén. Que linda. Mira, dixo o meu director que vos lo deixe por aquí. Sí. Eu obedezo na mesa,